a un dos membros, Juan de Taboada Rivadeneira, que era cabaleiro da Orde de Santiago e que quixo, evidentemente, construir a súa sepultura na cabeceira, na parte máis sacra da igrexa. Esta familia, como digo, foi a que lle deu nome ao Concello. De feito, se tivésemos diante o escudo do Concello, observaríamos que é o mesmo que o escudo dos Taboada, que son 4 liñas verticais rodeadas por uns caldeiros. Estos, vedes que exactamente utilizan o escudo da familia, xa tamén para unicar o escudo do Concello. En canto a igrexa, sabemos que foi desde sempre igrexa parroquial. O mosteiro, temos un topónimo nunhas fincas que hai moi preto deste templo que nos sinalan que aí houve, polo menos, un pequeno mosteiro, pero non temos documentación. Pero eu sempre digo que os topónimos tamén son moi importantes e delatan cousiñas que aconteceron no pasado. Seguramente non foi un gran mosteiro, foi un mosteiro deses familiares que desaparecen no tempo, pero que o nome perdura ata a actualidade. A igrexa parroquial, como vedes, consérvase unha igrexa románica, unha igrexa de finais do 12 e unha igrexa sinxela, unha planta que conta cunha única nave nunha cabeceira coa ábsida semicircular. Evidentemente, sufre algunha alteración, pero podemos ver que basicamente como se conformaba a igrexa medieval original. Hai unhas alteracións que están case sempre nas nosas igrexas, que son as sacristías. Nunca hai unha sacristía que é medieval. Por qué? Porque aparecen a partir do Concilio de Trento. Que significa eso? Que a partir de mediados do 16, mediante o Concilio de Trento, van obrigar os párrocos a vestirse nunha dependencia aparte. Non o poden facer diante dos fiéis. E por ese motivo, construen eso. Que vai facer? Pois que rompan moitas igrexas románicas para crear unha porta de acceso a eses espazos, ou noutras igrexas construen un gran retablo con 2 portas que dan a parte traseira e aí sería onde se cambia o párroco.